O axedrecista Daniel Rivera Cuzaufca volverá a Lalín este sábado a terra onde se consagrou como mestre e dende a que saltou a fama logo de conseguir gañar no ano 94 a outro gran mestre en tan só das seis jogadas. A visita de Rivera a Lalín iniciarase as 11 da mañá cunha charla na aula de informática do auditorio. Tras un cocido de confraternidade, as 4 volverá para competir con afeccionados este Daniel Rivera fará unha simultánea de 60 partidas contra pois 60 xugadores locais, incluso xente vida de, de outros lugares de Galicia, que non é un récord porque xa o récord o ten el mismo, me parece que é en 200, pero para Lalín pois é é un unha cousa importante ter unha simultánea de 60, de 60 partidas. Agárdase a participación dunhas 40 persoas, especialmente rapaces do clube de xadrez de la Lín. Esperamos que isto fomente a práctica do de nuestro deporte, uno de los, para nosotros o máis noble, con debido respeto aos demais. E esperamos que isto pues, es promocione, ayude e lo que queremos é potenciar la, la cantera. A actividade está aberta ao público en xeral.